Segunda modificación de créditos, modalidade de suplemento de créditos. Según o orzamento que aprobamos no seu día, había un remanente de tesorería de 6.000 euros. Neste momento quedan 4.000, entonces o que facemos é a modificación oportuna para que estes 4.479,35 vayan para actividades lúdicos, deportivas, co efecto de cubrir a parte da financiación da Festa da Pataca. Xa temos explicado máis unha vez o que é o remanente de tesorería. Neste momento, se decimos que o remanente de tesorería é isto, tamén estamos dicindo medias verdades, porque o remanente deste ano non o vamos a saber, non? Hasta que remate o ano, evidentemente, pero posiblemente sea máis. Pero en todo caso, o que había nese momento eran os 6.000 euros, entonces a nivel da documentación que ten que facer a Secretaría para poder habilitar máis diñeiro para eventos lúdicos, pois temos que facer este tipo de modificacións, non? Neste sentido, despois, en novas preguntas que alguén saca o tema ou saca esta alcaldía, neste sentido, a falar do orzamento, estábamos falando da Secretaría, o lógico é ter o orzamento aprobado a 31 de decembro, o pleno próximo. O pleno que toca próximo é 1 de decembro, que teríamos que estar todo o mes de novembro traballando no orzamento. E non sabemos ainda como vai a quedar este. Entón, o que se propón, para traballar despensado, depois se probos e preguntas, se alguén o saca moi ben, e se nadie o saca, damos por suposto que todos estamos de acordo, de que no pleno ordinario de febreiro, do 1 de febreiro, é dicir, deixaríamos que rematar o ano, temos todo xaneiro para acabar de facer o orzamento e traer o orzamento en febreiro, non? Entón, se hai algo a respecto deste punto do día, votos a favor. Moitas gracias a todos. Moción presentada polo Grupo Popular contra a tramitación dunha lei de amnistía. Bueno, non está a portavoz do Grupo Popular, ela plantexoume a nivel, esta alcaldía plantexoulle a modificación da data dos plenos, non? Eu dixenlle que non tiña ningún tipo de problema en modificar a data dos plenos, sempre cando houbera consenso na corporación, non? É dicir, que chamas a cada un dos concelleiros, mandas un WhatsApp a cada un, e non hai consenso. É dicir, que hai que traer o tema a pleno, cando que irán traes a pleno, e modificamos a data do pleno sen ningún tipo de problema. Sobre todo se o tema é a conciliación da vida personal e familiar, non? Non hai ningún tipo de problema, pero bueno, hai que traerlo a pleno por miña parte, se a causa é esa, non hai ningún tipo de problema, hai que mirar a data concreta, pero claro, o que aprobou o pleno non é elegante como modificou o alcalde, non? Entón, por eso se convocou isto. Bueno, entón, presenta a moción a portavoz, se algún de... Que queremos? Votala e... Votala e nada máis. Algo ao respecto. Pois é o horario ou... A moción. O horario, se vos parece ben, entramos a preguntas, podese sacar, vale? Ou ben no seguinte pleno, ou entramos a preguntas pode sacar e non hai ningún tipo de problema. A alcaldía pode facer un rogo dicindo se hai consenso, non hai ningún tipo de problema. Agora é o tema da moción. O tema da moción en sí, vale? Que se propón, hai un texto aquí, bueno, o Grupo Popular pois non está por favor, non o defende, pero quere que se vote, non? Sí. Nós estamos totalmente en desacuerdo con a moción. Nós, por nosa parte. Vamos a ver, non se pode presentar unha moción cando non hai unha lei aprobada, que non sei se aprobará, e que ao mellor ainda vai haber outras eleccións. É dicir, que non sei, é dicir, tú non podes dicirlle a un enfermo
antes de saber o que ten que tomar. Entonces, como comprenderedes, nós estamos en desacordo con eso. Non sei se queredes irmos a votación, nós imos votar non en contra da moción. Por a miña parte, estou totalmente de acordo con o que diría. Pois, votamos... Isto non é algo que dice que vai a suceder, pero pode suceder ou non pode suceder, porque agora mesmo todo o que está derramendo na prensa, pois, é o que se está tramando, ou saberemos o que pasará. É dicir, que eu estou máis, por o que teño falado, con xente do meu partido, pois, con xente importante dentro do noso partido, pois que irá para diante ou non irá. É dicir, que nós estamos totalmente en desacordo con esa moción. É dicir, non podemos curar un enfermo sin saber o que ten. Entón, é así. Alguna cousa? A mí o único que me resta decir como alcalde de todos, non? É que me gustaría, penso ter unha conversa ca portavoz do Grupo Popular, que me gustaría que trouxéramos sin escabeller ningún debate político, sin escabeller ningún debate político. Pero gustaríame que trouxéramos aquí a cousas que nos uniran, non que nos separaran, non? Porque eu podo dicir que dentro do noso propio grupo, non? Pois hai afiliados do BNG e hai xente que non é afiliada do BNG. A ver se nos entendemos. Entón, con respecto a temas en concreto da política en xeral, pois un é do Madrid, outro é do Barcelona e o único que nos une é un interés do Concello, unha forma de ver o Concello, que non ten que ser necesariamente a mesma que ten o PSOE ou que ten o PP. Pero a mí o que me gustaría que se trouxeran aquí cousas que foran de trascendencia para o Concello, a ver se nos entendemos. Sin escabuller ningún debate, eu non escabuller ningún debate. Entón, eu neste sentido, como alcalde, eu digo que estou totalmente de acordo co que acaba de dicir o portavoz do Partido Socialista. Se alguén quere dicir unha cousa máis, se non pasamos a votar, non? Votos a favor, votos en contra. Bueno, pois pasamos ao seguinte punto, que é a actividade de control, dar conta das líneas de axuda. Neste sentido, dicirvos que a subvención que recibimos para o pabellón está adjudicada a un empresario en concreto, a unha empresa en concreto, e van a empezar os traballos desde xa, non? O tema de camiños, que son os camiños que aquí este pleno aprobou da corporación xa anterior, están pendientes, curiosamente, dun informe sectorial de ADIF, curiosamente, porque pasa o camiño por debaixo da ADIF e se terreno ediles, entón teñen que nos autorizar a asfaltar un camiño que se cacho ediles, curiosamente. Bueno, hasta que ese informe veña, non podemos adjudicar. Despois está a subvención que recibimos do GDR, do Grupo de Desenvolvemento Rural a Limia Arnolla, por tema das excavacións do castelo, que tamén está pendiente dun informe sectorial de patrimonio, non? Que bueno, esperamos telo nun momento alto, non? Despois, con respecto á obra da intercomunicación de depósitos da tubería que se instalou, máis unha serie de contadores, está executada, está pendiente de certificación e ao correspondente pago. Con respecto ao trator, acaban de traer a como se chama, a desbrozadora que faltaba, está aí, entón está completo, entón vamos a facer a correspondente documentación tamén para pagalo, non? Queda outra línea de axudas que é o de voluntariado, que hai 3 líneas de voluntariado que está funcionando dentro do que cabe bastante ben. Unha das líneas de axuda está pendente de certificar e as outras dúas temos o compromiso da Consellería de que sí que as van a conceder, xa están traballando, pero ainda non está concedido, non? Non hai, que eu sepa, non temos nada máis no tinteiro. Bueno, sí, podemos dicir que con respecto ás depuradoras da Arnuide, creo recordar que hai 5 xa firmadas, entonces notificouse a Confederación para que partira o proxecto e fora executando esas 5, pendiente do tema, que eu sepa non temos nada máis concedido en firme, non? Unha convención enerxética.
sí, perdón, temos unha subvención para crear unha comunidade, isto é moi importante, para crear unha comunidade enerxética por parte do Concello, concederon uns 14.000 euros a comunidade, para crear a comunidade enerxética, os papeles, son os papeles, non? Unha vez que teñamos a comunidade enerxética creada legalmente, depois serían subvencións para executala, isto é, hasta que teñamos a documentación non podemos acceder a subvencións para pôr placas solares ou o que sea, non? A comunidade enerxética, así a grandes rasgos, sería tú produces electricidade e tú consúmela, autoconsúmela, quen? Entre un grupo de veciños, o propio Concello, etc. Non? Entonces, en cuanto nos presenten o proxecto, para a empresa que nos está levando o tema das luminarias, en canto nos presenten o proxecto, darásemos a conocer para que sepandes os términos do mismo, non? Este é un gran avance, dicirvos que, por exemplo, en Pobos de Castela, onde o Concello é un único pobo, pois os veciños teñen a luz gratis a través deste tipo de comunidades enerxéticas. Sei que é máis complicado, pero é que, claro, se nos producimos electricidades, consumimos nas luces públicas, xa forramos, vai por esa María. E non se me acorda nada máis, porque nada máis. Bueno, da Diputación temos solicitado unha serie de subvencións para a Festa da Pataca, para actividades físico-deportivas, etc. Bueno, son subvencións que salen no Boletín Oficial da Provincia, vamos solicitando, non? E outras, sin salir no Boletín Oficial da Provincia, como o tema da Festa da Pataca, pois son subvencións habituales que os concellos lle piden a Diputación e as dá ou non as dá, non? Bueno, os decretos, pois tenderos todos, eu non sei se algunha persoa, algún concelleiro ou concelleira ten problemas de acceso, está o informático aí, despois do pleno que vos rogo é que falendes con ele, porque realmente hai concelleiros que se acceden, non? Entón, o que quere dicir, por parte nosa, sí se está enviando a documentación, pero pero Óscar non accede, non sei se alguén máis non accede, entonces o informático que está aquí, pois é o momento de que vos vire o vosso equipo, e xa está. Pasamos ao seguinte punto, que é dar as preguntas. Mas vamos a ver, eu sabedes que hai problemas no tema das aceras no IDI. Iso está, bueno, un desastre. Xa caiu aí unha muller, non esteñei un día que calquer é xente maior, como leva un trompazo, vamos a ver, iso, das aceras, habría que mirar a ver de, polo menos, darlle un repasinho. Tamén hai problemas, polo menos ali teñen andado reparando. Claro, fanse buratos e despois tápanse que con terra. Iso, por moito que tal, vai pisando, pisa, e moitas veces, porque ali na miña palleira, eu penso que volveu salir outra avería por iso. Digo eu, non se podría, vamos, agora somos todos concelleiros, tal, eu referente a iso tampouco teria problema, é dicir, na naida se lle vai dicir que collón un pico e unha pala, pero eu apunto no voluntario, por lo menos damos unha lección de honestidade para o noso concello. Pois, oi, un sábado cada mes, tratar de mirar de arreglar. Oi, seguramente habrá xente que diga que iso que non pode ser, que tal. Pero tampouco perdemos nada por facer iso, e a xente por menos venos a boa fe, quero dicir que é unha forma de arreglar cousas que ao mellor os obreros do concello non as dan arreglado. Entonces, porque eu vexo que teñen pensado arreglar unha avería, aí por aí se bache aí que quedaron de arreglalo, aí subindo de Porto se arreglar. Pero ese está pendiente. Está pendiente, pero está pendiente. Pero en Arnuite, por exemplo, a calquera hora vai se matar unha persona. E logo, porque a xente maior anda por aí. Se me deixas falar. Sí. Mira, se facemos en Arnuite, temos que facer un barrio. Se facemos en barrio, temos que facer Pero vamos a ver, eu, sí, de acordo. Eu non sei. Estou de acordo. Pero eso... facer e outros non.
Por eso digo, entonces, nun sitio vas a facer e noutro non se vai. Bueno, pero vamos a ver. O tema é darlle un bacheado, porque en moitos sitios levantan as aceras como meter unha rebarbadora. Tu ben o ves? Sí, meter un corte. Eu quero che dicir eso, que se o facemos, hai que Hai que facelo facerlo todo. en todos. Non se vai facer, Pois, olha, un sitio vai eu facer, unha vez cada mes, unha persona que sepa colocar a bola dos allás fai falta. pero xa sabemos que Un albañilo eso fai falta. bueno, pero antes se paga un albañil ou calquera historia, eu vexo que eso está todo feito en desmadre, un desastre, porque os buratos fans chápanse con terra, as aceras están todas, eu ali a miña acera, arreglei, vamos, eu teño uns, porque cando se pagan as aceras, ou se fan as obras, hai que facelas ben. Hai que levantar todo o que hai, meter a cousa nova, e sanear todo, deixar todo saneado, porque non importa arreglar. Entonces, eu digo que eso vai tardar, veremos se se fan algún día, porque xa sabedes o que pasa nos concellos estes pequenos. Entonces, eu proponho eso, digo eu, pois oi, tampouco nos costa tanto, se un sábado cada mes, pois se mandase vir unha cuba, podes ir tapando esos buratos. A modo que Cuba. Digo, no, hai moito que, quero dicir, unha cuba. A miña idea é que os concelleiros se apunten a facer traballos comunitarios e que me parece moi boa. Xa, A cuestión é que traballos comunitarios temos que facer, por exemplo, non? Que tamén me dixeron que era unha idea túa, non? E que me parece estupendo, non? É dicir, pois, despois da novela dos milagros, a xente deixa moitos papeles por aí por a carretera e tal, bueno, por facer unha recollida de papéis onde se cita a poboación e os concelleiros, como dar exemplo, pois ser os primeiros. Bien. O tema das aceras da Arnuide, home, a mí como idea de dicir, ostra, que isto hai que solucionar, pareceme ben. Ahora ben. En Arruide ya é varios, tamén, digo en todos os... No, pero onde peor están é en Arnuide, sin duda. Pero están... Vamos a ver, é que Non sei se viría ben a da barra. Bueno, eu non sei como están Non digo yo, senón. é que a decisión que tomamos en este sentido, está ben co pleno SEPA, é pornos en contacto con un albañil, con un autónomo, para que nos faga un presuposto de adecentamento mínimo das aceras. Non sei se me explico. O que falaba Benito, non? As aceras onde hai que pegar a rebarbadora polas planas, os buratos máis tal, non estou falando das brixadas de yeso. arreglar. O triste nesta vida, neste momento, é que hai moita xente no paro, moitísima xente no paro, e os autónomos non dan feito. Sí. Entonces, en cuanto díxose que eu sepa, porque seguro que a mellor algún concelleiro ten algunha información que eu non teño, non? Díxose polo menos a dous autónomos, estamos pendientes de que un diles nos dé un orzamento, eso nos entendemos. Está tomada a decisión de facelo por esa vía, o mínimo. Por qué? Porque efectivamente, unha cousa é limpar, vale? E a outra cousa é unha obra, non? Eu se queredes intentamos, non teño ningún tipo de problema en ir, pero pareceme que se este autónomo, que nos, por exemplo, se o autónomo nos dá un presuposto aceptable, vale? Pois, o día que traballe, pois é que botarlo a mão, eu aí, non teño ningún tipo de problema. Eu digo que non é só as aceras, é que hai máis cousas, porque, por exemplo, hai buratos en todos os lados. Eu creo que esos buratos se limpan e tal, se trae un día, por lo menos, eu creo que non será unha cousa tan cara. Vais un sábado ou tal. De acuerdo, que tamén, por exemplo, eso de aí, que está cheo de papeles, de porquería e indo por milagros. Eso vamos a facer. Eso parece que está que é terceirmundista. A xente non, eu non sei, eso hai que... Un sábado da mañá, Iso vamos a facer, o das aceras nun plazo breve de tempo, podemos fixar 2 semanas, 3 semanas, temos que ter un orzamento. Se son autónomos de Iquibén, se non As son... aceras é mellor o autónomo que fai a mellor Pois sí, temos que ser nós non temos ni ferramenta, nin... Hai que lle dar servicio, iso non é problema. Por mí non é problema, eu vou, non é problema. Temos que ser conscientes... Sábado da mañá. Claro, home, non va a ser un día un sábado da mañá. Que me llamo sábado. O autónomo.
bueno, pode vir Bueno, se pode vir. pero bueno, quero dicir, ese tema de reparación, porque eu vexo que Eu sei un sábado tampouco teño inconveniente ningún e Eu sei un día, esta cousa puso un pouco en Bien, forma. vamos a ver, así por ordenar un pouco o debate. Estamos de acordo de que un sábado vamos a quedar, vamos a facer unha convocatoria da xente, dos voluntarios que queiran dos nosos conveciños, e nós vamos a ir a facer unhas labores de limpeza, non? Que xa se ten feito noutro concello, outros concellos e tal. Con respecto ás aceras, estamos de acordo de que vamos a dicirlle non, no plazo de 3 semanas como moitos, temos que ter un orzamento para subsanar o máis grave das aceras da Arnuide. E temos que ser conscientes todos de que o problema da Arnuide é o saneamento, que lle vamos dar unha volta, e despois o da auga. E o da auga teño que dicirvos que hai unha empresa que está elaborando un informe para solucionar o problema da auga de barrio, vale? Que ten o mesmo problema que a auga de Arnuide. Claro. Isto é, ven por un caudal natural, a auga é moi boa, pero cando chove despois dun período de sequía, ten escorrentías e, polo tanto, arrastra a terra e, polo tanto, a auga ven negra, non? Ben negra. Non sucia, ben negra. A auga do río é negra, porque os regatos, bueno, hai arrastres. Entonces, dice que sí hai posibilidade de facer unha captación ecolóxica, é dicir, sin depuradora, vale? Porque iso sí que non podemos, por razóns económicas non podemos facelo, por dicirlo de unha maneira. A Ourense, veña o miño como veña, a auga sempre chega limpa. Por que? Porque ten unha depuradora, metenlle produtos químicos, decantadores o que sea, e a auga chega limpa, pero esa auga, bueno, vamos a decir que é sanitariamente aceptable, pero non é tan boa como a nosa, non? Non sei se nos entendemos. Entonces, se o de barrio funciona, a Arnuide vamos a solucionar un problema bo tamén, vale? Vamos a experimentarlo aquí, se aquí funciona, vamos a facelo en Arnuide tamén. Se solucionamos o problema da auga, o siguiente ten que ser o que acaba de dicir o portavoz do PSOE, é dicir, facer un proxecto anual cofinanciado pola Xunta pola Diputación e por nós, e facer o levantamento das aceras globales da Arnuide, pero eso non é para agora, claro. Iso vale Moita máis pasta, por iso te digo que será mellor. O problema se hai un accidente grave que logo despois... Está subido Sí. As aceras o que eu creo Eu que hai que facer é mirar o que está desprendido, o que está solto, pero sin moitos levantalo, e incluso non o volver a por de non volver a por xa a plaqueta. Botar hormigón liso, Sí, que agora se nos vai a despregar todas as aceras que están facendo en hormigón, non se impón plaqueta de ningún tipo. A plaqueta co tempo levántase e toda a levántase porque non meter un xunta de dilatación, entonces cando non hai xunta o caño non A mí me dice pareceme ben, é dicir, hai que levantar as soltas, onde estén soltas, botas e hormigón, e nas restantes aí no momento non podemos actuar, xa que iso conleva un coste moi elevado. Pero no resto sí, eu estou totalmente de acordo que hai que intentar meterle mano a... Se se ve algún bache, os baches mesmo, pois, olha, hasta que non se bote asfalto, pois tratar de tapalos, porque iso tampouco é unha cousa... Bueno, se non se falaba ningún paz era... Tamén, olha, non a cera, é que os camiños están feitos os pueblos, un desastre, están todos feitos un desastre. Eu reconozco que, bueno, iso que fixeste sei, e dices tú que ao final non fixeron moi ben, pero bueno, pois olha, medianamente quedou ben, pero despois temos os outros camiños que están todos feitos un desastre, porque vamos, non é que... Mira, non Xa, o que pasa é que para facer... o tema dos camiños, dos asfaltos, perdona un momentinho. Non é só no Arnuide, é nos pueblos. Sí, non, todos os pueblos, non falo por Arnuide só, eu digo, vas a Maos, vas a todos os pueblos, vas a Porto, vas a todos os pueblos. Vamos a ver. No tema dos asfaltos, na corporación anterior, así o miramos e miráramos como prioridade as carreteras de acceso a Vilar de Barrio que foron en asfalto en quente.
É dicir, tú chegabas de Xinzo, metíaste no Concello de Barrio e tra outro coche bailaba. Viñas de Maceda, pasaba igual. Agora mellorou sustancialmente, non? Claro, cada kilómetro de asfalto en quente vale 60.000, 65.000 euros. Bueno, unha vez feito eso, non se pode mirar para outro lado, que, bueno, Padreda está ben, sí, Bóveda está feito un desastre, Penouzos está feito un desastre, San Miguel hai que darle unha volta grande, Arnuide falta un 30%, en Porto vamos a dar unha voltiña, pero ainda así vai faltar outro 30%, entón temos que ser conscientes de que se queremos facer a cousa ben e non queremos facer o típico engravillado, porque podemos quedar de maravilla 3 meses, facemos o típico engravillado tradicional, vamos deixar a cousa aí, non quero criticar a nada, nin a naide, e non sirve para nada. Vamos facer unha cousa ben feita, e se o contratista executa ben a obra, cobra, se non executa ben a obra, ten que arreglada. E non digo nada máis, que xa usas a vender de que falo. Vale? Entonces, os asfaltos ben feitos teñen un coste, pero permanecen no tempo. Padreda asfaltouse fai, creo recordar, 3 anos, e vas a dir, parece que foi onte. Entendemos? E así hai que seguir. No próximo plan provincial, que vai vir rápido, os plans de asfaltos que fagamos o ano que ven, consensuámoslo como ven sendo tradicional, e vamos para diante. Entendemos? Así é como se fan as cousas serias. Que pasa? Para asfaltar todo o Concello de Vilar de Barrio, que fan falta? 1.000 de euros. Non sei, por eso te digo. Entón temos que ir por eso por orden, non? Por eso eu decía eso. Se temos uns buratos aí que están tal, pues irlos usanando, porque ao mellor tardar 2 anos. O de bacheo, dices. Claro, de bacheo ou botar de hormigón, porque moito, os camiños todos ten todos o hormigón por baixo. Se botas hormigón, botas tapas eses baches, e queda... Eu paso as ceras, Benito, eu paso as ceras, estou de acordo con José Antonio, o cemento lavado, que fixemos en Bóveda nunha plaza, imitando o que se fai na Capela de Santa Eufemia, no entorno, o asfalto, o cemento lavado, Patrimonio autoriza sin ningún tipo de problema, autoriza un tipo de problema e queda ben. Sí, ahora lo está facendo. É o que está facendo. Entón, eso é unha técnica sencilla, relativamente sencilla, e que responde ao que falamos. Eu, nas aceras, si son partidario de facer eso, non? Nas carreteras temos que asesorarnos un poquinho máis. Nas carreteras que hai moito tránsito pesado. Xa. Por exemplo, en Penouzos, pois estou seguro que funciona. Pero en San Miguel, que pasa moita xente por medio de San Miguel, xa un duro máis, hai que asesorarse. Non sei se me explico. Donde hai tránsito... No asfalto non Hai que pega. preguntar, porque É o que dicimos. igual hai que meter aglomerado deste que ven, que despois se prensas. Ou botar o pote, quero dicir, Sí, sabillo ou eso, pero eso sí. caen uns buratos que, como salse ás veces, como te despistes, mollas os pés. E despois, con respecto ao traballo diario da brigada, eu teño de dicirvos que temos personal e que están traballando moi ben, vale? Entonces, claro, se lle atacamos aos desbroces, e que non vos quepa dúda que Arnuide, Porto e Maus, a concentración parcelaria vai quedar igual cada Iquida Baixo, acordando que fai 3 anos como estaba a concentración de Iquida Baixo, vale, as pistas e como están agora. Bueno, por un plazo, no 24, esa zona vai quedar como esta. Entón, pero claro, eso necesita un trator para desbrozar, tal e como están as pistas, pechadas en Maus e Porto, en medio kilómetro diario, 2 homes e un trator. E iso leva tempo, non? Pero é o que se vai a facer. Pero claro, se metes a xente aí, pois non a podes ter tapando o burato. Claro, se hai unha avería de auga hai que facela, pero despois tápase con terra para que a xente, e se están asfaltando non o podes ir aí. Pero en todo caso, se hai algo que realmente os veciños lle moleste, vale? Porque eu teño o costume de se veñen aquí valoralo moito eu, pero se vos detectandes algo, o día seguinte vais a facer, non hai ningún tipo de problema. Pero claro, hai que saber de que se... Agora en Rebordechao, chegando a Rebordechao, que hai o monte.
Se van mandar unha máquina, hai que mandar unha máquina para ali que é pouco tempo. Levan agora toda a mañá, ten que ir mañá. Era pouco tempo, e dous tractores da máquina, era pouco tempo. Era pouco tempo, Era pouco tempo, verdad. Vale. Entón, se hai algo, tal, chamai, sea quen sea. Sea quen sea, entendemos? Chamai e fai sin ningún problema. Sí, porque se dixéramos que a cousa vai ser para moi pronto, pero é o que dicimos, que iso sabe Dios o que pasará. O mellor na vida, porque xa veces No, na vida non. Bueno, Como despois de nos olvidamos. Bueno, imos con cara Algo máis ao respecto. Bueno, pois nada, que disfrutemos moito a festa da pataca, esperemos que todo nos salga ben, que vemos do se domingo. hai que botar un mal, nós estamos dispostos. Vamos a pegar os carteles, casi podías botar, ou podíamos botar, Hombre, iso... Eu que vos pido Sí, eso é un momento. o que vos pide a toda a corporación é que ese día ás 12 da mañá que virán alcaldes da comarca e representantes da Xunta, representantes da Diputación do Inorte, pois van ás 12 da mañá a estar ali, que somos todos representantes dos veciños, o domingo ás 12, non? Independentemente de estar outros datos, o domingo ás 12 sí que era ben, sí que é importante que todos os membros da corporación estemos ali, non? Vale? Alguna cousiña máis? Pues levanta a sesión, moitas gracias e hasta a próxima. Muy bien.